É preciso poñer en marcha moitos recursos para facer frente ás consecuencias económicas, sociais e tamén para facer frente a algo que levamos a 6 anos facendo, non? Que é facer que esta provincia sexa unha provincia sostible. Polo tanto, baixos parámetros da Senda 2030. Quería poñer en valor que no 2015 herdamos unha débeda de cerca de 41 millóns de euros e que a finais do 22 teremos pagada toda a débeda que nos deixou o anterior goberno. O orzamento estricto, 175,8 millóns de euros, crece nin máis nin menos que un 6,86%. É unha subida cercana ao 7%, como non se viu nesta administración. Os concellos recibirán 73,5 millóns de euros do Plan Concellos, co fin de que tamén sexan actores da reactivación económica, social e medioambiental. Fondos europeos, neste ano 22 xa temos comprometidos 17 millóns de euros, pero vamos a xestionar moitos máis recursos, non temos ningunha dúbida, porque nós temos aprobado un plan estratégico de fondos europeos vinculados aos Next Generation que vai a permitir que teñamos moitísimos máis recursos que eses. O goberno ten entusiasmo e ganas de facer isto máis e creo que a administración como tal creo que está en este momento sen un momento bo e creo que vamos a dar conta do reto ou polo menos esa é a nosa intención, a ilusión e as ganas que temos de facelo.